Bueno, hola, estou vendo que vamos ter o problema da pantalla hasta o final, pero bueno, vou vos traducindo un pouquiño as dúbidas que haxa. E nada, eu son Laura López, veño da axencia Actual Comunicación, que é unha axencia de marketing digital que xestiona redes situada na Estrada. E nada, o primeiro que vou facer é queixarme. Queixarme por qué? Porque veño despois da presentación dun proxecto superinteresante, entonces o listón está alto, e son o que vos separa seguramente de comer. Entonces, vou vos pedir que vos manteñades comigo e que non pensedes no que ides ter hoxe no plato durante 10 minutiños, de acordo? Entón, quero que isto sexa dinámico, quero que participedes, aínda que teñades timidez, vale? Entón, alguén sabe que é isto? Quen dixo? Moi ben. E que pasa coa casita de Bad Bunny? Moi ben, por aí vai. Esta casa surxiu orixinalmente para formar parte da escenografía dos concertos de Bad Bunny. E cal é o problema? Que orixinalmente representa unha casa puertorriqueña e todos os valores que pode haber relacionados a ela, a tradición, o intimismo, e pensouse para invitar a fans a formar parte dese intimismo e desa comunidade. Problema, que foi criticada, polo clasismo que se está vendo a raíz de invitar a famosos, influencers, que era o único que se vía, e por outro lado, por invitar a persoas que cumplen certos cánones de beleza, que son persoas novas, delgadas, etcétera. Este é outro exemplo de cando unha mala decisión se vai de madre. Alguén coñece o podcast desta chica, de Esti Quesada? No podcast foi... Exacto, moi ben. Consúmelo, viches este podcast, o episodio con Rosalía? Aquí o que pasou foi que se criticou e incluso se denunciou ao podcast porque aparecían ambas fumando en pantalla. E un último exemplo, tamén tendo a Rosalía de exemplo, é que foi moi criticada por decir que lle encantaba Picasso e que nunca diferenciaría a figura da obra. Entón, que credes que fixeron ante esta oleada de críticas? Calaron, defendéronse, pediron perdón, sí? Pois moi ben, ás veces unha acción vale máis que 1000 palabras. No caso de Bad Bunny pasou de verse solo figuras famosas e de corpos estereotípicos a mostrar de repente xente máis maior, con corpos máis diferentes, é dicir, e homes tamén. Polo tanto, mostrar a diversidade que se pode atopar nun estadio. Por outro lado, que fixeron no caso do podcast de Esti? Censurar. O que fixeron foi censurar o cigarro. Suficiente medida? Non o sabemos. E a seguinte, outra maneira de pedir perdón? Pois decilo explícitamente. Pido perdón porque foi unha mala acción, un mal discurso, etc. Entonces, aquí xa vos deixo ver de que imos a falar hoxe, non da reputación. Neste caso, na reputación online é un chisquiño aplicada aos podcast. Entón, o primeiro punto, que é a reputación online? Alguén me sabería decir? Moi ben. Ti que tamén levantaches a man? Pois si, en definidas contas, é o conxunto de valoracións, comentarios ou contidos que se xeran arredor dunha marca ou dunha persoa e que definen ao final o prestixio ou a imaxe de marca. En que se diferencia dunha imaxe de marca? Pois que é construída de maneira conxunta, o cal pode ter o seu beneficio ou o seu prexuicio. Agora o veremos. Como se construe? Pois o que decíamos, unha valoración en Google pode construir pode construir reputación, unha reseña en TripAdvisor, etc. O contido que crea o noso amigo en redes falando da nosa marca tamén construe reputación. Contidos de terceiros en foros, en blogs, etc. tamén a construe. E, por último, as nosas propias accións como marca empresa ou marca persoal. Entonces, por que credes que é importante
coidar a reputación na rede. Vaste vir aquí conmigo xa directamente. Dime. Pois, moi ben, hai que coidala porque, aparte de que é construída de maneira conxunta, é un pequeno comentario ou un pequeno erro noso, porque non todo ten que ser externo a nós, tamén nós podemos cometer erros, pois pódese arder a pólvora, vaya. Entonces, por que hai que coidala? Porque unha boa reputación vai marcar a diferencia entre que nos consuman ou nos compren de que non. Por exemplo, pensade, vós, cando ides a un sitio que non coñecedes, seguro que moitos de vós mirades as valoracións en Google e ides a aqueles sitios que mellores estrelas teñen. Non ides ir a unha que ten unha estrela que igual vos sale unha rata de debaixo dun plato. Logo, porque nos dá posicionamento e visibilidade. Ter unha boa reputación, neste caso, ter unhas boas valoracións ou recensións en Google vai nos posicionar mellor nos motores de busca. Entón, será máis fácil que nos vexan unha vez máis. E, por outro lado, hai que coidala porque a monitorización é fundamental para que unha pequena crise que poida darse ou un pequeno mal comentario non se vaya de madre e non sexa máis do que realmente é. Entón, que é unha crise de reputación? Pois simplemente é cando un mal comentario alcanza tal nivel de viralidade que un comentario sumase a outro, e todos falan de nós, e neste caso, mal. Sempre hai xente que di que é importante que se fale de nós se xa ben ou mal, pero nós aquí vimos da defender que só se pode falar ben de nós, senón é mellor que ninguén fale. Entón, a crise está claro que comeza moito antes do primeiro chío. Hai que pensar só na casita de Bad Bunny. O problema non veu a raíz da primeira persoa que dixo ou que detectou este problema, senón que foi a raíz, neste caso, dun erro interno. Porque é posible que unha crise derive por problemas causados por nós. Tamén pode orixinarse por comentarios ou incluso por campañas de desprestixio. Cantos de vós coñeceredes a haters do voso cantante favorito, ou streamer, ou youtuber, ou o que sexa. Entón, como ben sabemos, as redes amplifícano todo, tanto o bo como o malo. Entonces, a idea é saber poñerlle freno a tempo. Estos serían os esenciais, non, de como xestionar a crise. En primeiro lugar, ter un plan de crise, que despois veremoslo un pouquiño por encima, que son uns sinxelos pasos que deberíamos seguir, ter un equipo formado e, quizáis o máis importante, monitorizar constantemente que se di de nós. É dicir, temos que anticiparnos. A cuestión da xestión de crise non é saber arranxala, senón saber previla e facer o mal menor. Vale, entón, o que nos interesa, que pasa cos podcast? Os podcast teñen un problema, se se pode decir que é un problema, é que ao final son moi espontáneos, moi naturais, con pouca edición moitas veces, o cal deriva en que moitas cousas se poidan sacar de contexto. Aquí van os tres grandes problemas, non? Son conversas longas. O podcaster ou o locutor moitas veces pode que diga sin pensar moito algunhas cousas, que as diga pouco matizadas e que logo se saquen de contexto. Despois, estas cousas precisamente transmiten espontaneidade, o que se pode asumir como que esa cousa ou esa idea que dixo que non gustou se asuma como que é o seu pensamento, non? E xa por último, o problema dos podcasts e das redes sociais é que todo se fragmenta. Se temos un podcast, neste caso, con un vídeo, pódense derivar 25 pequenos fragmentos que, sen o contexto completo, pode haber moitos problemas. Entón, xa non é tanto, como vos veño dicindo, o que di quen produce o podcast ou como di ou que fai, senón tamén como este é trasladado e interpretado pola audiencia, porque está claro que hai 1000 perspectivas e que cada un pode entender as cousas de 1000 maneiras diferentes. Entonces, se non queremos acabar así, vou vos dar unha serie de unha pequena guía de que pasos debemos seguir para poñerlle remendo. Entonces, primeiro hai que definir o obxectivo, non? Que queremos conseguir con este plan de reputación, de xestión de crise de reputación? Cal sería para vos o obxectivo principal? Dime.
Exacto, sería como a prevención, facer que non pensen mal de nós, xestionar a narrativa que hai en redes de nós e tamén saber como anticiparnos ou saber como responder. Entón, o seguinte paso é saber que consideramos unha crise, porque unha crise pode ser un erro que cometésemos nós que derivase en algo maior, pode ser un mal comentario, pode ser que as marcas nos deixan de patrocinar porque algo que fixemos ou dixemos non lles gustan, ou pode ser un clip viral que saliu de contexto. Entonces, unha vez definidas estas cousas, o seguinte paso é establecer ese equipo de crise. O equipo de crise pode ser o mesmo que a provocou. Sí, porque pode ser. Neste caso, pois, teríamos, por exemplo, un responsable de comunicación, que sería a persona que establecería, pois, as guías a seguir, e despois un community manager, que sería o que xestionaría pois todo o que van sendo das redes. Despois, en caso de ser necesario, pois un asesor legal, e xa por último un portavoz, un único portavoz cando hai que salir a falar, porque ao final, se hai diferentes voces, pode haber contradiccións, e iso para nós, se xa estamos nunha situación de crise reputacional, pode perxudicarnos aínda máis, se é posible. Seguinte paso, detección e reacción. Temos que facernos varias preguntas. Salcouse fora de contexto, de onde veñen estas mensaxes, é ruído ou realmente é unha crise, e unha vez establecida as respostas destas preguntas, pois temos que facer unha análise interna. É dicir, que se está dicindo exactamente, valorar esos pequenos aspectos que nos farán determinar se é unha crise baixa, se, por exemplo, foron uns poucos comentarios pois que non foron do noso gusto, unha crise media, se xa estes comentarios se viralizaron e hai debate, ou unha crise alta cando isto non só está en redes sociais, senón que tamén se trasladou aos medios tradicionais. Por exemplo, un caso sería o de Bad Bunny, que non só foi que se xenerou contido moitísimos vídeos reaccionando en TikTok, senón que tamén a prensa escrita se fixo eco desta problemática. O seguinte paso, pois responder. Aquí o punto clave é recoñecer a situación, se realmente é así, responder con un tono neutro e amable e non ser hostil, porque non imos conseguir nada, e nunca ser defensivos. Ir á defensiva porque xogará completamente na nosa contra. E hai varias maneiras ou varios formatos nas que podemos responder en función da rede social, non? En TikTok, por exemplo, pois podemos facer un pequeno vídeo. En Twitter, pois un pequeno, Twitter X, un pequeno chío sen excederse moito para non seguir alimentando o debate, que sabemos que nesta rede social os debates encántannos. Logo, en Instagram, pois poderíamos facer unhas stories, fixar un post ou simplemente un carrusel escrito pedindo disculpas. E logo en YouTube podemos facer un vídeo, publicar o vídeo longo, pedir disculpas ou simplemente fixar un comentario nesa publicación na que foi como detonante de todos estes problemas, pedindo disculpas, sen máis. E logo, un dos últimos pasos, seguimento e volvemos á normalidade. Igual que decía a miña compañeira que o análise das métricas vai nos decir moito ao respecto de como estamos facendo as cousas, pois aquí monitorizar que se de nós tamén vai ser esencial para saber se respondemos ben ante esas críticas, ante esa crise, ou se realmente o que fixemos foi avivar a problemática. Entón, unha vez recuperemos a normalidade, podemos ir retomando as publicacións habituais e deixalo pasar. E, por suposto, que non podemos facer, xa polo viña comentando un pouquiño antes, non ignorar as crises, non se pode ignorar. Cando hai un problema, hai no que afrontar. Polo que tampouco vale borrar comentarios, que sei que moitas, por experiencia profesional, sei que moitos usuarios tenden a borrar esos comentarios en vez de afrontalos. Non responder mal, non responder nunca mal, nin irónico, nin enfadado, porque non imos conseguir nada. E, por suposto, pedir perdón cando nos toque pedir perdón porque fixemos algo máis ou xustificarnos ou dar contexto cando realmente nós non fixemos nada mal, senón que foi algo sacado do contexto. E xa por último, pois non podo perder a oportunidade de falar de dous tipos de usuarios
aos que sí que vos permito borrar comentarios, eliminalos ou responderlle quizáis un pouquiño pasivo-agresivo, se é necesario. Neste caso serían os trolls, que supoño que moitos de vos sabedes a que tipos de perfis me refiro, que son esos usuarios que fan comentarios non por facer unha crítica ou por facer unha valoración ou algo constructivo, senón que o que buscan é xenerar caos. Moitas veces non transmiten siquiera opinión, senón o que fan é un comentario absurdo para xerar unha reacción emocional. Neste caso, pois o dito, podedes responderlle. Dos meus exemplos favoritos, non sei se se ve moi ben, pero son Ryanair España e KFC, recomendo-vos encarecidamente que se vedes os seus tweets e desrirvos muchísimo. Por exemplo, Ryanair criticáronos por non facedes nada ben, que responderon, señor, que si quiere bolsa. Bueno, a cuestión é que cando lle respondemos a este tipo de usuarios é que se imos a responder con ironía ou sendo uns macarras é que encaixe coa nosa liña comunicativa. Se encaixa coa nosa liña comunicativa, adiante. E xa por último, a figura do hater. Esta diferencia do troll, aínda que é moi similar, con pequenos matices, é que fai comentarios constantes. É reiterado no tempo e fai unha crítica negativa, quizáis con fundamento, quizáis sin fundamento, pero a cuestión é que pretende mostrar o seu rexeitamento cara á nosa persoa, a comunicación, etc. Neste caso, máis alá de que se é un moi mal comentario injustificado, a miña recomendación é que o eliminedes, que o ocultedes, e que non entredes a trapo porque moitas veces non sirve de nada, e, sobre todo, ante todo, moita calma. E nada, por último, decirvos que se algunha vez vos a título individual vos atopades con haters, trolls, malos comentarios, recordade que hasta as pirámides de Egipto teñen malas valoracións en Google. E con todo isto, moitas grazas. Por exemplo, vemos Ryanair, que sí que ten ese tono de troll, pero non deixa de ser unha empresa e nunca vai a responderlle mal a un usuario de maneira gratuita. Sí, casi me sí, mejor. Nós, como empresa, debemos manter unha comunicación asertiva e correcta, e que logo podamos ser un pouco simpáticos graciosos e macaras, porque hai muchísimos exemplos, KFC, España, Ryanair, que é unha xencia creativa que traballa para Cabreiroá, que se chama Puntos Modernos, sabedes a campaña esta de si non quieres caber, como era de Fontecelta fixeron unha campaña de público, unha axencia creativa que poñía si non quieres cabreiroar a la competencia, aludindo directamente á súa competencia. Ese tipo de accións están moi correctas e moitas veces funcionan moi ben. Sin pasarse, pero... Algunha pregunta máis? Dime. Que bloquean os comentarios unha vez a empresa dá as disculpas.
Mm, Igual, se unha vez te disculpas e non queres alentar máis a polémica, entendo o punto de limitar os comentarios, pero é un erro, porque é unha acción que os usuarios van a detectar, entonces vai servir de todo o contrario. Dime. Como? Que dis do xocas? No, no. Son estrategias, despois que sexan boas estrategias é dubidoso, dubidoso, a verdade. E como Diana, o Xocas quizáis non é o mellor exemplo de nada bo. Alguén ten algunha pregunta máis? Moi ben.